En maio de 2023, o Pleno de Rianxo aprobaba provisionalmente o Pexón. Case 2 anos despois, consideran os socialistas que ten transcorrido tempo suficiente para avanzar na tramitación coas correccións e informes pertinentes para a súa entrada en vigor definitiva. Entendemos que é un documento importante, entendemos que é un documento que ten que xa estar finalizado porque 2 anos de espera é inasumible e máximo cando este grupo de goberno foi crítico no seu día, aparte votando en contra no seu momento da aprobación do Pexón, entonces podemos sobreentender que non tiñan voluntad de leválo a cabo. Ese oscurantismo informativo que nos transmite Julián Bustelo ao respecto, pois nos pon en duda sobre esa capacidade de que levar a cabo o Pexón. E por moito que lle expliquemos, estamos nese mutismo que vimos vendo durante toda a legislatura, onde non hai respostas a esas cuestións claves que lle afectan ao Concello e á veciñanza. Dende o PSDG denuncian que carecer do ordenamento limita o desenvolvemento urbanístico do municipio, non só para os veciños que descoñecen as afectacións ás súas propiedades e os proxectos que poden executar, senón tamén para o propio Concello que non pode avanzar no desenvolvemento de actuacións comprometidas xa por outras administracións. En que situación está o Pexón de Rianxo? Que previsión temos de aprobación? E queremos un Pexón xa definitivo para poder desenvolver proxectos. A nós, por exemplo, afectanos a nivel de grupo municipal porque lle presentamos, ademais, unha moción para a circunvalación da Pedreira a través da Diputación da Coruña e un dos mecanismos que necesitamos para poder avanzar é que o Pexón este aprobado. E o mesmo nos pasa na rotonda do xogo dos bolos, onde que aí se pode utilizar outras vías. O Pexón é fundamental para o desarrollo urbanístico de Rianxo. A pesar do retraso do Pexón, os socialistas consideran positivos os avances en materia urbanística que se teñen dado coa aprobación no último pleno do estudo de detalle para a urbanización de terreos en Rianxiño.